Operación Pixama de corazón, zapatillas violeta, bata de lunares. O xefe ben lle notou que andaba distraído. León pensaba en que tiña que lembrar levar os 300 aquela noite, como quedara co home dos 3 distritos máis ao sur. Non era cuestión de cartos. Pensaba que el tiña de sobra para agobiarse por 300. O que realmente lle daba voltas na cabeza era que ninguén mencionara a cuestión monetaria ata aquel home distraído. Tiña medo de que o estivesen timando e pasou toda a xornada debatíndose entre o por 300 ben paga a pena arriscarse e o vai a panda de estafadores. Pero non todo lle foi tan fácil como tomar unha decisión entre dúas divagacións. No banco dou ca mirada despectiva dunha caixeira que vía na súa pantalla números vermellos. «Como que non teño saldo?» berrou León con exixencia. «Pois non ten», respondiu a caixeira. «Ten que haber un erro», dixo León. «Sí, claro, seguro que hai un erro», respondiu a la ver cada caixeira. «Pero quen se cree vostede que é para falarme así?» preguntou León. León escandalizouse, non estaba feito o trato despótico dos funcionarios. Era, en realidade, o trato que lle dispensaban a todo o mundo. Todo o mundo agás os membros do goberno, pola conta que lles tiña. Custaballe asumir que xa non era nada, e despois de que a caixeira o ameazara con chamar a seguridade se non deixaba o mostrador libre, tivo que abandonar o banco, porque crédito non había. E de camiño á casa foise tranquilizando. Respirou fondo e con alivio ao lembrar a caixa de zapatos que gardaba no faiado. Unha caixa da que ninguén sabía, nin sequera a súa muller. Naquela caixa ían aumentando os cartos a base das sisas e baixo o consello da súa nai. Repetíalle unha e outra vez que tiña que ter un seguro por se a Dina se lle cruzaba un cable e o poñía na rúa. Que se lle daban a patada non habería amigos, nin traballo, nin contas bancarias as que agarrarse. Que o amor tiña que ir por un lado e os cartos por outro, aínda que en realidade a nai de León non crese que houbese amor entre eles. A nai de León pensaba que o seu fillo era unha persoa cómoda para a Dina. Unha persoa que non se complicaba e que era fácil de levar. Demasiado fácil para o seu gusto, que soñara con ser a nai a que, emocionado, o seu fillo líder do goberno lle agradecía telo parido. Volviu respirar fondo diante da caixa, conxurándoa para que non se baleirase nos meses que había desde a última vez que lembrara comprobar que todo estaba ben. Erguiu a tapa cos ollos pechados, e ao abrilos, viu con alivio que os billetes seguían ali, en perfecto estado, enrollados en lotes de 100 para que ocupasen menos. O primeiro colliu só 3 atados, despois pensou no mellor e colliu outro máis, polo que pudese pasar. Quedara co home no mesmo sitio e á mesma hora que a noite anterior. Esperaba que desta vez todo fose máis como debía. Non quixera adiantarlle nada do que ia facer por el. O home limitárase a pedirlle os cartos e a mandalo volver o día seguinte con eles. Ningunha pista, nada. «Traes os cartos?» preguntou o home. Pese a estar avisado da cita o día antes, pese a saber que ia ter que estar no mesmo sitio á mesma hora do día anterior, levaba a mesma pinta de desaliño, de acabar de erguerse da cama, e por suposto chegou tarde e pasoulle por diante como se non o vise, igual que a noite anterior. «Que se traes os cartos?» repetiu o home cansado. «Traio», dixo León en plan enigmático. «Os 400?» regateou o home. «Os 300», espetou León. O home sorriu levemente. Estaba poñendo a proba a León. Quería saber se era un pardillo do que podía tirar proveito. Íalle axudar de todas maneiras, pero tampouco podía deixar pasar a oportunidade dunha pequena recompensa. O seu traballo non lle traía moitas como aquelas. Non lle pasaba polas mans xente con cartos a miúdo. Sí, o que sexa, dame a pasta. Ordeoulle o home estendéndolle a man para que León lle puxese os cartos. León sacou os 3 paquetes de billetes e puxollos na man ao home. O home mirounos con certa indiferencia e metiunos no peto do pantalón sen contalos sequera. «Non os vas contar?» preguntou León. «Non, tranquilo. Xa cobraremos a diferencia se falta algo», dixo o home. Acabouse